Pouco a pouco, o acondicionamento da Clínica Vella vai collendo forma. Un dos últimos atrancos veu propiciado pola tardanza na adxudicación da instalación dun ascensor que dará servizo a todas as plantas do edificio. Un trámite xa resolto, polo que o Concello confía en que as obras dean comezo de inmediato. Digo querida e desexada porque é unha demanda de pensionistas do mar que efectivamente tiñan que subir os 3 andares a pé e que con esta obra van ter resolta a súa accesibilidade, non? E toda persoa con algún tipo de discapacidade que vai poder acceder ás 3 plantas do edificio sen ningún tipo de problemas. Formaba parte dun compromiso do Concello coa Tesorería da Seguridade Social para, durante o período de vixencia do convenio que temos de cesión do edificio, que se pudera executar esta actuación. Vamos cumplir esa parte do convenio con esta obra que agora se executa, que dará servizo a todas as plantas do ISM, non? Continúan tamén a desenvolverse no inmoble os traballos de acondicionamento do segundo andar, para emprazar ali a futura escola de música e os locais de ensaio. Uns traballos que desenvolven os alumnos do Obradoiro de Emprego. Na planta segunda estáse desenvolvendo agora un obradoiro de emprego, co que tamén este ascensor daría servizo a esa segunda planta na que se implantarán ou na que se realizarán traballos se están realizando traballos neste momento para crear aulas de música, locais de ensaio para mocidade, escola de música, agrupacións musicais, zona tamén de baile, quer dicir que se está intentando crear un referente no eido musical e de baile neses espazos, non? Dende o Concello confían en que as dúas obras poidan estar xa rematadas neste último trimestre do ano.